O Torneo Internacional de Fútbol Base en beneficio da Fundación Aladina recalará este ano en Ribeira. Nesta sexta edición conta, entre outros moitos, con dous patrocinadores de excepción, Ramiro Carregal Rey e Congalsa. Desde o principio para Congalsa non dubidamos nin un segundo en apoiar este evento, porque combina, pois, os valores que fomentamos na nosa empresa, non? O traballo en equipo, a solidariedade, a actitud positiva. Esa combinación deporte e solidaridade creemos que vai ser un éxito absoluto. Un total de 53 equipos das categorías Alevín e Benxamín participarán no torneo, que se celebrará na Fieiteira entre o 20 e o 21 de maio. Veñen de varios puntos de España, como é, por exemplo, Villarreal, o Zaragoza, o Atlético de Madrid, o Betis e o Parquesol de Valladolid, que é un referente a nivel Castilla-León. A nivel internacional, pois estará presente o Porto, o Braga, o Benfica e máis o Entente Sportif de Francia. E a nivel gallego, pois temos representación das catro provincias, entre eles o Deportivo Celta, o Lugo, Pabellón Orense e todas as mellores canteiras do fútbol galego e os equipos do Barbanza, empezando polo club colaborador, o Ciudad de Ribeira. De lo más granado del fútbol nacional, también gallego, y yo siempre te quiero recordar, y siempre se lo digo a los niños y niñas que practican deporte y también fútbol, que lo importante es practicar. Llegar es muy difícil, pero todo es posible y el camino, lógicamente, es la organización de este torneo. Dende a organización apelan á participación e solidariedade dos ribeirenses e agardan superar os 10.000 euros recadados na pasada edición, que tivo lugar en Boiro. Torneos como estos pois sensibilizan á población e por eso o Concello que espera estar á altura. Faceremos tamén unha donación individual, espero que responda absolutamente toda a ciudadanía de Ribeira, as súas empresas e a súa xente en particular. Os organizadores destacaron ademais o importante retorno económico que supón este torneo como factor de dinamización da hostalería e do comercio de toda a comarca.